magnífico, unha boa idea para olla. Eu son aquí na Mariño, Puertas. Levamos, a casa nosa ten o apellido noso, pois se chama Casa Puertas. Que levamos 2 irmáns e unha prima. Pois é moi importante, sobre todo co noso traballo. Temos unha casa rural e gracias a eles, gracias ao camiño, temos traballo. A ver, nos pechamos ahora desde novembro hasta marzo, pero despois a partir de abril hasta outubro, sin parar. Este ano foi sin parar. Moi ben. A verdade que isto foi unha vida po pueblo para todos. Todo en general, o que restaurantes, o que taxis, o que alojamentos, todo. O camiño, o que ven, repite, porque lle encanta o camiño. E ao chegar aquí a olla, flipan o pueblo. E me parece unha preciosidade o pueblo. Nós non o valoramos porque estamos aquí todos os días, e non lle... pero a xente que ven, gustalle, e repite. Incluso ahora mismo temos un grupo de xente que algúns están repetindo. Ano pasado pasaron hacia Santiago e este ano veñen de volta. E rematan o camiño aquí. Anécdotas que ven xente cunha edad xa bastante avanzada e cunha forza increíble, que non me atrevería eu, esas persoas con esas edades atrévense a facer o camiño, que hai zonas que non son fáciles. Pois este ano moitísimo alemán, Reino Unido, bueno, de todos os sitios, Estados Unidos, Suiza, tamén bastante este ano, bueno, de todos os sitios. Moito estranxeiro, o 95%, por non dicir o 100%. Moitísimo. Canadá, Australia, italiano, moito italiano, de todas partes. Xente normalmente ben, agradable. É un traballo que a verdade é bonito. Hombre, sempre hai cousas que mellorar. Ahora mismo, pues non sei, non se me ocurre niñoa, pero sí, ao mellor máis señalización, máis preparados os camiños para o inverno, para cando chove tanto, que non haga tanto lamizal. Pues podía ser algo importante nese sentido, de que a xente chega con o día como hoxe,